Antes de comezar, eu quería agradecer a asesoría esta oportunidade que nos dá aos centros de poder mostrar as nosas experiencias, sobre todo dar vos as gracias a todos vos por estar aquí, e espero que a nosa experiencia co voluntariado escolar pois que vos aporte algo positivo. Como vos dixeron, eu son Bea, son mestra no CEIB Ramón Falcón, son a PT do centro e dende fai 3-4 anos son a coordinadora da biblioteca escolar. Nós somos un centro rural, estamos na Terra Chá, 30 km da cidade de Lugo. O noso centro agora mesmo escolariza 89 alumnos, pero somos un centro bastante antigo, de 42 anos, e un centro que se caracteriza realmente por eso, porque conta con poucos recursos e sigue estando bastante anticuado. Seguiuse unha política, pois, a verdade, de continuismo, e os recursos cos que contábamos pois estaban bastante anticuados. Tamén é certo que no concello das esa dinámica. Somos un concello que foi perdendo habitantes e recursos de xeito paulatino. Para que vos fagades unha idea, fai algo máis dun ano xubilouse a bibliotecaria municipal, e desde fai máis dun ano non hai biblioteca municipal no noso concello. É dicir, que a única biblioteca que poden acceder tanto os nosos alumnos como pais ou membros da comunidade é a biblioteca do noso centro, co cual eso para nós tamén supón unha grande responsabilidade. Bueno, non se ven as fondos, vaya por Dios, e vamos a enseñar que fai 5 anos a nosa biblioteca era unha biblioteca, pois eso, moi antigua, unha sucesión de estanterías repletas de libros da etapa da EXB, estaban sin catalogar e sin ordenar, co cual os nenos que iban á biblioteca pois podían atopar calquer tipo de libro. A parte, tamén era unha sucesión de mesas e sillas, e a biblioteca empregábase realmente como aula de castigo, ou era o espacio que dedicaban os profes para ir no recreo con aqueles alumnos que non terminaran a tarea na clase. Cando eu cheguei fai 5 anos ao cole, solicitei a directora do centro poder facerme cargo da biblioteca escolar. Unha das primeiras decisións que tomamos foi crear un equipo de biblioteca, para plantexarnos unhos obxectivos e marcarnos unha liña de traballo. Un dos obxectivos claramente era poder acceder ao Plan B, pero tamén tiñamos claro que ser un centro Plan B exixía moitísima responsabilidade. Primeiro, ter unha idea do que é ser un centro Plan B, decir, que a biblioteca fose o motor das actividades do centro, que non só fora un sitio de préstamo, de evolución ou de actividades de animación á lectura, sino que fora un centro que facilitara a realización de múltiples actividades, pois xa vedes o que estamos escoitando habitualmente, de robótica, de videoxogos, música. E máis nun centro rural con tan poucos recursos, pois parecíanos que esa tiña que ser o camiño a seguir. Pero o Plan B era un obxectivo a longo plazo. O que sí que nos parecía moi interesante era participar no programa de voluntariado de lectura, que ademais non exixía realmente ser centro Plan B. Por que decidimos inscribirnos neste programa? Primeiro, porque nos parecía que era unha maneira moi natural de que o alumnado do noso centro se implicase na xestión da biblioteca escolar. Este programa está dedicado ao alumnado de quinto e sexto de primaria, e se son eles, e se eran os alumnos de quinto e sexto os que se facían responsables da xestión da biblioteca escolar, de promover actividades dentro da biblioteca, e de facer contacontos ou de traballar cos nenos máis pequenos, pois as posibilidades de éxito serían maiores. Creo que todos somos conscientes de que non é o mesmo cando somos os mestres os que propoñemos actividades que cando son os propios compañeiros os que as propoñen, non? Sempre teñen máis éxito cando son os propios alumnos os que xestionan todas estas tarefas. Ademais, parecíanos que era moi interesante darlles un papel de relevancia aos alumnos voluntarios de quinto e sexto. É dicir, nos queríamos que todos os alumnos visen a importancia que tiña ser voluntario da biblioteca. No noso centro, a día de hoxe, os voluntarios teñen un papel moi relevante, e os alumnos máis pequenos están desexando chegar a quinto para poder ser voluntarios. Por que? Porque os voluntarios son os que fan os empréstitos, as devolucións, propoñen actividades de contacontos, propoñen obradoiros, saen do centro, saben manexar diferentes programas, fan publicidade, realmente son nenos moi competentes, e quen non quere ser alguén relevante, quen non quere ter ese poder, digamos, non?
E ademais, nós que somos un centro pequeno e que temos pouco profesorado, non dudamos do gran traballo que nos quitan os voluntarios da biblioteca. A todos nos pasa que temos uns horarios moi cargados de tarefas, e é certo que os voluntarios nos quitan gran tarefa aos mestres e sobre todo o equipo da biblioteca, porque son a verdade é que son moi autónomos nas súas tarefas, promoven moitas actividades e son eles en gran medida os que levan adiante a labor da biblioteca a día de hoxe. Cando decidimos participar no programa de voluntariado de lectura A, que fai 3-4 anos, pois decidimos inscribirnos nas 3 modalidades que había. Entonces participamos na modalidade de organización e xestión da biblioteca, na modalidade de lecturas compartidas dentro do centro e de lecturas compartidas fora do centro. Vouvos explicar, así non me perdo, vouvos explicar como se fai a selección de voluntarios, como se fai este traballo anualmente. Nos no mes de setembro propoñemos ou abrimos o plazo para que se presenten os voluntarios. Vouvos decir que é unha xestión un pouco que a facemos por facer, porque realmente nós non lle decimos que non a ningún voluntario. Entendemos que o voluntariado precisamente é voluntario, co cual, se alguén quere ser voluntario, pode ser voluntario. En setembro o que se fai é que os voluntarios de sexto que xa teñen experiencia nas tarefas que se fan axudan o equipo da biblioteca a formar a eses novos alumnos nas labores de biblioteca. Durante ese mes de setembro son eles os que, coa axuda do equipo da biblioteca, evidentemente, os que lles enseñan a manexar o programa Meiga, como se fan os empréstitos, as devolucións, cales son as normas de biblioteca, que actividades se van a facer ao longo do curso, e xa despois no mes de outubro, que é cando se fai a apertura da biblioteca escolar, é cando se fai a presentación dos voluntarios. Para nós ese día é moi importante, porque xa vos decimos que os voluntarios do noso centro teñen moito poder e teñen moita representatividade, que non me sale a palabra, pero nós tamén axudamos a que sexa así. Entonces, aínda que non estaba neste... A ver, vou facer así, a ver se salta. Sí, aceptar, perdón. Vai un poquinho lento. O que vos vou enseñar é un vídeo de presentación dos voluntarios da biblioteca que facemos todos os outubros. Pois así é como comenzan eles a traballar. Íbamos... A ver, un momento que vamos para atrás. Íbamos aquí. Pois as tarefas que fan respecto á organización e xestión da biblioteca escolar é que fan os empréstitos e as devolucións, colaboran no rexistro e catalogación dentro do programa Meiga. Podo vos decir que os nosos alumnos, sobre todo os de sexto, son bastante competentes no uso do Meiga. Nos estamos sempre detrás,
comprobando que fan ben os rexistros e demais, pero sí que nos gusta que o fagan eles, que sellen, que rexistren, que forren os libros, que os ordenen, porque nos parece que se ti coñeces a biblioteca desde dentro sempre vas valorar moito máis o traballo cando xa non estes na túa biblioteca. Tamén deseñan e planifican as actividades de animación á lectura, fan talleres, por exemplo, aí vedes un taller de marcapáxinas, fan exposicións relacionadas con diferentes celebracións, por exemplo, a Semana da Muller ou o Día do Libro ou as Letras Galegas, e despois, en función das condicións climatolóxicas, tamén se fai o bibliopatio, é dicir, que sacamos a biblioteca fora. Os nosos alumnos voluntarios teñen un horario de gardas. Este ano, como a nosa biblioteca creceu, tivémola que sacar fora da biblioteca en sí. Temos varios espacios, que biblioteca, ludoteca, é unha sala onde poden xogar nos ordenadores. Entonces, os nosos voluntarios, tanto no recreo da mañá como da tarde, que non dixen que éramos un centro de xornada partida, fan guardias en todos eses espazos e dedícanse a xestionar todos estes servizos. Respecto ás lecturas, moi rápido porque corre o tempo, respecto ás lecturas compartidas dentro do centro, pois os nosos alumnos realizan actividades como contacontos. Sí que é certo que cos contacontos cada vez lles exiximos un pouco máis. Antes só lles pedíamos que colleran un conto, foran a unha aula e a contaran, pero ahora non, ahora queremos que preparen actividades para despois, que fagan algún pequeno agasallo, que empreguen música para acompañar o conto, que utilicen outras técnicas como o kamishibai. Bueno, ese que vedes aí é un monstruiño de cores que fixeron os voluntarios para regalar en infantil cando foron a ler o monstro de cores, para que despois eles puderan xogar con el. Facemos apadriñamentos lectores e despois unha actividade que facemos todos os anos porque ten moito éxito é a das contrasinais poéticas. Esta actividade realizámola na Semana da Poesía e a semana anterior, unhas semanas antes, os alumnos voluntarios reúnense e deciden que libros de poesía van a empregar. Seleccionan unha serie de poemas. Deses poemas escollen dous versos que van a ser a contrasinal obrigatoria a sabela para poder sair ao patio, tanto por a mañá como por a tarde. Que teñen que ter en conta? Porque todo isto exixe unha planificación previa e unha reflexión. Eles teñen que ter en conta a que alumnos vai dirixidos. Hasta este ano só facíamos de primeiro a cuarto, pero os de infantil tamén querían participar, co cual este ano fíxose desde infantil a cuarto. Os nosos alumnos teñen que ter en conta a que usuarios vai destinado. Entonces teñen que ser contrasinais fáciles de memorizar, porque en primaria é unha contrasinal diferente cada día, luns, martes, mércores, xoves e venres. Antes de que sone o timbre, os nosos voluntarios póñense nas portas das aulas a preguntar as contrasinais. Se o alumno non a sabe, pasa ao final da fila para escoitala e a ver se a recorda. Se a sabe, pode salir. Teñen que ter en conta que hai alumnos con diversidade funcional no centro e que eses alumnos tamén teñen dereito a sabela e a poder participar, co cual eles tamén saben con quen teñen que ser máis flexibles e como poden dar esas axudas. E nos despois sí que é certo que ao remate de todas as actividades sempre hai un agasallo para todos, que é algo a nivel motivacional. Nos queremos que todos participen e participan, é ben certo, pero sí que nos parece que todo ten que ser premiado. Respecto ás lecturas compartidas fora do centro, pois temos a grandísima sorte de ter un centro de maiores a carón do noso. E máis, o centro de maiores que está a carón do noso era o noso centro educativo fai 20 anos. Nos escolarizábamos 1000 alumnos e agora temos 85. Pois eso que sobrou de centro agora é un centro de maiores. O que nos separa ese centro de maiores e a nos é unha porta. E a sorte que temos é que sempre queren que fagamos actividades conxuntas. Normalmente o que facemos é ir a ler un libro, un poema, facer algunha actividade e tamén isto exixe unha planificación previa. Os alumnos reúnense, deciden que o que van a contar, sempre son lecturas curtas que favorezcan despois o intercambio de opinións, as preparan na casa e despois xa decidimos, cando está todo preparado e ben planificado, cando vamos. Este ano tivemos a grandísima sorte que dende a Dirección Xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado, vendo a traxectoria que tiñamos en actividades cos maiores, convidáronnos a participar nunha actividade que se chama Experiencia Conta. A preparación durou o primeiro trimestre. Todas as semanas viñan uns representantes desta Dirección Xeral
xuntaban os nosos voluntarios e os maiores e estiveron preparando un programa de radio. Estiveron facendo o guión, o contido e como decidiron como iba a ser ese programa de radio. E ese programa de radio emitiuse o 5 de decembro, que era o día do voluntariado. Es que ahora non veo a carpeta. Que era o día do voluntariado, expúxose aquí en Santiago, no Gallás. Viñeron tanto os nosos maiores como os nosos nenos a facer o programa. Non o vou poñer porque non va a dar tempo, non lle quero roubar tempo a compañeira. Pero vai estar no noso blog se o queredes o que é o programa de radio e o que fixemos e o podedes ver. Vale, xa vos expliquei así moi brevemente en que consistían as actividades que facíamos no noso centro, pero para darlle así como un enfoque máis curricular, podemos decir en que favorece o voluntariado escolar a adquisición das competencias chave. Bueno, creo que todos somos moi conscientes de que favorece moitísimo a competencia e a comunicación lingüística. Os nosos alumnos melloran moito en expresión oral, xa que se pasan todos os días explicando actividades, axudando os alumnos a xestionar as dúbidas, facéndolles suxerencias, fan contacontos, tamén empregan xogos, a expresión escrita, porque tamén fan a publicidade escrita, axudan a subir as entradas no blog. A min o que me gusta moito é que favorece moito a escoita. Hoxe en día que estamos tan pouco habituados a escoitar, eles teñen que escoitar os seus usuarios, escoitar as súas suxerencias, as súas queixas e atendelos de maneira efectiva. Finalmente, eles están dando un servicio e teñen uns usuarios a que atender. Despois traballan a publicidade, eles fan tamén axudan a facer os dípticos de recomendacións lectoras, utilizamos o programa Canva, axudan a facer os vídeos, co cual está claro que esta competencia traballase moitísimo. Tamén se traballa a competencia digital, xa vos lo dixen, utilizamos un programa de edición de vídeos, o Viva Vídeo e outros máis. Utilizamos o Canva, que co que facemos as nosas recomendacións lectoras, participan no blog, co cual sí que fan as fotografías e fan os vídeos de todas as actividades que facemos para subilas ao blog, co cual sí que tamén traballan moito a competencia digital. Respecto á competencia para aprender a aprender, pois levo desde que comecei dicíndovos que todo requiere dunha planificación, non? Todos os nosos voluntarios se reúnen periódicamente para facer unha planificación previa das actividades que se van a desenvolver durante ese mes. Reflexionan sobre o traballo, levan a cabo unha tarefa de escoita, de chegar a un obxectivo común, de poñerse de acordo en sobre que van a facer. E despois, dentro do que vedes aí, o que máis interesante me parece é a avaliación dos resultados. Non só dos resultados, tamén avalían o seu traballo como voluntarios. Despois de facer unha actividade, sempre nos reunimos para comprobar ou para reflexionar sobre o que fixemos. Que tal fixen o contacontos? Gustoulles os meus espectadores? Que me dixeron? Fixeron críticas boas ou malas? Pedíronme que volva a repetir? Que lle podo añadir para mellorar? E todo este los lle sirven para ir mellorando na súa labor de voluntarios. Bueno, aquí vos iba a enseñar como traballan os nosos alumnos. Es que se foi esa carpeta. Sala 4, vale. Esta. Como empregan os alumnos o programa MEI. Bueno, está un pouco alto o meu, pero ela non. Porque... Por qué? Porque me gusta moito. E como faz esa tarefa? Pois, entro no proxecto medio, poño o usuario e a contraseña, e poño o ISBN no sitio que corresponde, despois vou a rede interna, a rede, se non a toco aí, vou a rede de bibliotecas meigas. E do que apuntar, se non toco aí, ten que ir a utilidades, recursos de internet, e o último de todo, doulle, no principio, non aparece, doulle a relerva, e busco, e volvo a facer ali, e se non se atopa, hai que meter a mão.
Moi ben. Bueno, non tiña chuleta, vale? Todo isto era de cabeza de facelo habitualmente. Mira, e ahora non, está aquí. Sí, ya. Qué pena. Bueno, respecto ao sentido para a iniciativa e o espírito emprendedor, pois xa vos comentei así moi rapidamente que todos estes alumnos están acostumbrados a reunirse, organizar as tarefas que van a realizar, analizar que tarefas ou priorizar que tarefas queren facer, teñen que resolver problemas cando non se poñen de acordo ou cando teñen problemas á hora de facer as guardias ou eu fixen e el non fixo, pois teñen que ser eles os que cheguen a un punto en común. Teñen que saber comunicar, presentar, negociar e despois avaliar o seu traballo e avaliar o traballo de todos. O do equipo da biblioteca tamén o avalían. Respecto ás competencias sociais e cívicas, pois eles adquiren a capacidade de comunicarse de forma constructiva, teñen que saber con quen están dialogando, que son nenos máis pequenos, que teñen que facerse entender, que vocabulario teñen que utilizar e despois cal ten que ser a súa actitude. Sempre lles decimos que teñen que ser agradables, que teñen que ser cariñosos, cercanos, que non poden ser bordes, non? Nin tratar de maneira dunha maneira pouco axeitada aos nenos, porque os nenos teñen que sentirse seguros e cómodos con eles. Teñen que aprender a expresar e a comprender diferentes puntos de vista e, sobre todo, teñen que ser tolerantes e mostrar empatía. E realmente, acabo rápido, pero para min o máis importante era comunicarvos e transmitirvos que o voluntariado é unha ferramenta de inclusión. Vale, este é o primeiro ano que poderíamos seleccionar voluntarios, pero eu cando comecei co voluntariado de lectura só tiñamos 7 voluntarios, porque só tiñamos 7 alumnos en quinto e sexto, co cual nunca eleximos, e isto implica que haxa alumnos con diversidade funcional, con diversas capacidades. Bueno, nós estamos convencidos que todos os nenos poden ser voluntarios da biblioteca, porque realmente, se o pensamos, na biblioteca hai moitísimas tarefas, moitísimas funcións de diferente índole, co cual calquera alumno que teñamos no centro vai poder facer algunha desas actividades. Se non pode realizar un contacontos ou non pode ir a explicar unha actividade, sí que poderá colaborar á hora de facer os cartéis de publicidade, ou sí que poderá axudar a un neno a topar un libro ou a explicarlle un libro, ou poderá colaborar con el no taller, dándolles os materiais que necesiten. Sempre lles vamos a poder dar unha tarefa. Isto, ademais, que conseguimos con isto? Mellorar a autoestima e a seguridade dos nosos alumnos voluntarios. A experiencia que temos, que de 4 anos, o que sí que vimos comprobando é que se produce un cambio sustancial entre os nenos cando pasan de quinto a sexto. Os profes e os papás nos comentan que nenos que eran moi retraídos, que non participaban na clase, que tiñan unha autoestima moi baxiña, en sexto, despois de haber participado en quinto do programa de voluntariado de lectura, sí que lles notan que son nenos máis seguros e que se atreven a participar en actividades e a dar a súa opinión. E esa seguridade a transmiten tamén á hora de ser máis eficientes nas tarefas educativas e incluso na súa casa. Nos este ano tennos pasado alumnos que teñen unha competencia moi baixiña e están en cursos xa en sexto, non que ao mellor poderías pensar, pois non van a ser quen de levar unha presentación dunha actividade como poda ser o Día da Ciencia. Pois eles ofrécense voluntarios e fano moi ben. Fano moi ben, vamos, é impensable a priori ti pensarías que non iban a ser capaces de facer unha presentación, de acordarse de todos os nomes, de todos os experimentos, e sí que o fan. E ao final o que se consigue é que eles entendan e vexan que son capaces. E cando un cree en si mesmo, pois ao final termina conseguindo as cousas. Por último, acabo, é a última, queríamos enseñar este alumno, que foi alumno meu de PT, que tamén foi voluntario. Só vos quería que vos fixaredes na súa cara cando explica por que lle gusta ser voluntario. Michael, explícame por que te quixeches facer voluntario da biblioteca. Porque están as miñas compañeras, porque quero axudar a ver os pequeniños, e máis porque quero mandar os libros, colocar a biblioteca, a ordenar a biblioteca,
E nada máis. Penso que lle podemos dar un aplauso a Beatriz. Como accedo por aí, igual. Na sala 4. Pero estaba minimizada. Pero é que a minimizou xa antes de estar aquí. Vale. Bueno, ante todo, gracias á asesoría por invitarnos a participar nesta xornada e a compartir con vos unha experiencia que todavía está a inventarse, vale? Nós somos un pouco a antítesi en todos os sentidos do que Pilar acaba de explicar. Ela ven dun centro pequeniño que dá unha envexa importante se vides o centro no que eu estou, vale? Nós somos un centro integrado de FP, para que non coñezan moito o mundo de FP. Un centro integrado implica que nós só temos alumnado que está facendo formación profesional, vale? Pero o certo é que para ser solo é bastante, vale? Nós somos un centro moi grande, a nosa característica principal sería que somos unha morea de xente. Ela falaba do número de alumnos que ten, nós temos matriculados aproximadamente 2.000 alumnos, vale? Que afortunadamente non coinciden no espacio e no tempo, porque sería impensable, vale? Temos os ciclos da familia sanitaria e os ciclos da familia de servizos á comunidade, vale? Temos todos os tipos de resímenes posibles na formación profesional. A modalidade de ordinario, que sería a modalidade convencional, no que o alumnado ven pola mañá. A modalidade de modular, que sería unha modalidade para adultos, e que o alumnado ven pola tarde, vale? E a modalidade a distancia para que non nos falte de nada, vale? Como somos moitos, afortunadamente somos moi diversos, esa diversidade é un reto, pero para nós é unha riqueza irrenunciable, vale? O noso centro caracterízase pola presencia abrumadora de mulleres en todos os estamentos da comunidade educativa, vale? Tanto no alumnado como no profesorado. Somos un centro de 103 profesores no claustro, no que na maioría somos mulleres tamén, vale? Igualmente no personal non docente, igualmente nas aulas, vale? O paso do alumnado polo noso centro é un paso moi rápido, vale? Co cual a posibilidade de crear vínculos é unha posibilidade pequena, porque van a estar 2 anos, como moito hai algún que fai un ciclo a maiores e pode permanecer con nos 4, pero é unha cousa rápida, se non captas rapidamente, marcharon, vale? E igualmente queríamos destacar que somos 2 familias profesionais, a familia de sanidade, como xa expliquei, a de servizos á comunidade, que ven sendo educación infantil, integración social, estos temas do social en xeral, que onde estou eu é parte do equipo da biblioteca, vale? Todavía existe unha valoración social diferente entre as 2 familias profesionais, vale? Que tamén consideramos que debemos traballar desde a biblioteca, vale? Ben, tendo isto así un pouco como referente, o que a biblioteca considera máis importante é a creación de un espazo amable para tanta xente como temos que convivir aí, vale? A defensa da diversidade como riqueza, a igualdade como condición irrenunciable, sea tanto unha igualdade de xénero como unha igualdade dentro da diversidade, vale? E o valor dunha formación profesional que este comprometida. Vale, damos por feito que a formación profesional vai ter unha boa formación técnica, isto é importante, pero para nós tamén é inconcebible garantizar que sea unha boa preparación técnica se non hai unha preparación humana e, polo tanto, un compromiso co que faz. Vale. Ben, pasar. Vale. Ben, esta é a nosa biblioteca. É un lugar que nos consideramos moi bonito. Era unha antigua nave da formación marítimo-pesqueira que afortunadamente puido ser rehabilitada e con moitísimo criterio pola persoa que durante anos levou a biblioteca escolar, unha compañeira e amiga moi querida, Carmen Loriga, que foi a que deseñou este espacio e a que o defendeu e o sigue defendendo, aínda que agora mesmo non está no centro, vale?
Ben, este é o aspecto que ten a biblioteca nun día en que organizamos algún acto, vale? Se non habería mesas para traballar. Cando queremos organizar algo, ponemos as sillas nesa disposición que vedes aí, o alumnado, bueno, recibe o que lle transmiten desde aí, vale? Cando organizamos algunha exposición, ese é máis ou menos o recuncho para expoñer, vale? E normalmente seguimos a estética que vedes aí, vale? O mobiliario é un mobiliario moi bo que poido ser comprado por ese premio, por un premio que tivo a Biblioteca xa fai anos, un premio do Ministerio que permitiu a rehabilitación da que falaba, vale? Ben, con intención de crear un espacio amable, vale? A biblioteca é un espacio fermoso, precioso, que ás veces aínda se nos queda pequeno, vale? Entón, a xente anda polos pasillos así, non ten moito onde estar, onde conversar. O primeiro que intentamos facer, ao entrar no plan, foi crear un recuncho de lectura, vale? E dedicamos bastante tempo a decidir que tipo de mobiliario, porque buscábamos esa capacidade de crear conversación, de crear un espacio agarimoso entre tanta xente que pulula por aí, vale? Ben, temos a sorte de ter un patio central que ten alo menos 3 árbores, aínda que só se ve un, vale? E que estaba moi desaproveitado, non había vida nel. Entón o que decidimos foi comprar un mobiliario que podemos utilizar e levar a biblioteca fora, non moito, porque o clima non colabora absolutamente nada, vale? Ben, ambos recunchos foron moi celebrados polo alumnado e siguen demandando que tiremos por aí, vale? Ben, a isto intentamos sempre presentar a biblioteca con un espacio que é para todos, vale? Cando? Sempre que podemos, vale? Nas presentacións da biblioteca ao alumnado, isto é unha foto dunha presentación, esta caixiña que vedes aquí é unha caixa de libros que está dentro dun programa que chamamos Media Ducia nunha caixa. Cando veñen a presentación levan esa media ducia seleccionada especialmente para o ciclo de saúde ambiental, vale? Que son novelas, películas, algún cómic que teñen relación con esa formación en concreto, vale? Pero que teñen unha visión amplia do que é a cultura, o disfrute, vale? Ben, fixemos algúns avances no tema de poder beber e tomar café na biblioteca, que parecía así como un tema tabú porque é bonita, non vai a ser que a manchemos, vale? E, por fin, agora mesmo está permitido que o alumnado e o profesorado tome café ali, vale? Ben, iremos colonizando máis espacios, vale? Creemos tamén que é importante crear vínculos, vale? Nos temos un grupo de gardas que está formado polo profesorado, vale? Que é o que garantiza que a biblioteca este aberta todo o tempo, vale? Da xornada laboral, vale? Ben, ese profesorado opta por facer unha garda de biblioteca frente a unha garda de sala que ten menos carga de traballo, porque nós temos un alumnado moi maior que non hai que gardar, vale? E pensamos que é un profesorado que hai que mimar, respectar e valorar, vale? Por iso procuramos ter un agasallo para eles o primeiro día que se incorporan á súa garda, vale? É un agasallo sinxelo, pero que ten un valor mínimamente emotivo, vale? Do mismo xeito, creamos un programa que chamamos Toda unha vida por ler, que consiste en que cando alguén da comunidade educativa, sexa un profesor ou unha profesora, ou sexa alguén do persoal non docente, ten un fillo, recibe un agasallo da biblioteca, que un libro que celebra a maternidade ou a paternidade. Eleximos especialmente os libros dunha editorial galega, apostamos por Calandraca, maioritariamente demos mamá e P de papá, pero iremos rotando, vale? Esta é a presentación que tengo agasallo cando se entrega. Vale, vai acompañado dunha tarxeta que está personalizada, na que cambiamos o nome da persoa que recibimos como lector, vale? E, bueno, facemos unha dedicatoria no que poñemos en valor que a nosa biblioteca ten contos para nenos que podes levar para o teu neno, que este é un espacio que o podes traer, vale? E así imos personalizando, vale? Bueno, a importancia de crear ocasións para compartir, ben, facemos un concurso de fotografía e vídeo que ten como temática unha temática de tipo reivindicativo, reivindica algo social, educativo, económico que queiras, cunha foto ou cun vídeo pequeniño, vale? Ben, unha vez que isto remata,
As obras quedan expostas, como vedes aí. O primeiro ano a exposición foi unha exposición máis sinxela, vale? Despois fomos argallando algunhas formas de expoñer fotos na biblioteca un pouco máis elaboradas, vale? Mantense aproximadamente durante un mes a exposición das obras e faise unha entrega de premios que se invita a comunidade educativa e na que reciben un agasallo personalizado que normalmente é un libro escollido explícitamente para eles, vale? Se non os coñecemos nós personalmente, buscamos datos no profesorado, vale? Ben, traía estas dúas fotos aquí porque este mozo da barba que vedes aquí, un alumno noso que gañou un dos premios da primeira convocatoria do concurso, vale? Ese alumno sorprendeu-nos traendo o seu pai a entrega das fotos, vale? Dos premios, perdón. A entrega dos premios é un acto bastante emotivo para nós, vale? Este é o seu papá inmortalizando o momento no que recolle e este é ele inmortalizando a entrega co seu pai, vale? Ben, vou ir rápido porque senón non me vai dar tempo a... Vale. Outra das actividades que fixemos ten que ver co poñer en valor o papel das mulleres. O que fixemos foi pedirles que cada unha das mulleres se fixeron a foto lendo, vale? Logo creamos unha exposición, participou toda a comunidade educativa. Estas mulleres que vedes aquí son as secretarias do noso centro, vale? Ben. Vale, outra ocasión para participar, facemos cursos de alfabetización digital nos que intentamos poñer en valor esas cousas que o noso alumnado sabe facer moi ben e parece que non teñen valor académico, vale? Entón, fixemos un curso pequeniño con 2 sesións básicas para acercarse a cousas prácticas que poidan despois aplicarse nas aulas e dar presentacións que sexan máis novedosas, mellor acabadas, vale? Fixemos isto co ciclo de animación sociocultural, vale? Como colaboradores, foi a primeira experiencia de medio voluntariado na escola que levamos a cabo, vale? Eles foron os mestres de todo o centro, vale? Ben, e tamén nos gustaba moito invitar ao noso centro a outros colectivos, vale? Ao igual que no caso de Pilar, estas persoas maiores que vedes aquí son os usuarios do centro de día do barrio de Monte Alto, vale? Estes rapaciños pequenos que vedes aquí son os rapaces da escola infantil de Monte Alto, vale? Viñeron facer actividades ao noso centro e cando os rapaces pequenos saíron, as ventanas que dan ao claustro do patio, a maioría delas son de alumnado de sanitaria, son as aulas de sanitaria, vale? Curiosamente, en lugar de ser o alumnado de infantil o que máis pendente estaba dos rapaces, era o alumnado de sanitaria o que máis interesado estaba en ver que se estaba a facer con eses nenos, vale? O cal nos leva a pensar cal pode ser o papel do voluntariado neste centro que é un centro tan particular, vale? Ben, pois para nós parece unha posibilidade máis de compartir e intercambiar en espacios amables, de poñer en valor a diversidade, de defender a igualdade, de contribuir a formar profesionais comprometidos, vale? Ben, comenzamos entón. Vale, indagamos o interese do alumnado en ser voluntarios en todas as ocasións que temos de falar con eles, vale? E sí que parecía que había un certo número de persoas que estaría interesado en facer voluntariado no centro, pero sobre todo voluntariado fora, vale? Ben, confirmamos un interese que creemos debemos intentar corresponder. Entón, bueno, empezamos a pensar que podíamos facer, vale? A idea do voluntariado dentro do noso centro sería dinamizar máis os recunchos de lectura, as outras funcións cubreas ben o profesorado de garda e creemos que a súa presencia debe seguir estando aí, vale? O voluntariado en colaboración con entidades sociosanitarias. Bueno, aproveitando que temos eses contactos das empresas coas que traballamos, imos lanzar unha pequena proposta de voluntariado lector en sentido moi amplio e a ver como responden as entidades, vale? Recibimos algún interese por parte de algunhas, vale? Ben, como fixemos os contactos? Unha carta moi sinxela na que abrimos 2 posibilidades básicas, que a entidade poida estar interesada en recibir unha caixa con recursos que van e veñen do noso centro, que serían libros, serían películas, serían calqueira material que temos dentro da biblioteca escolar, vale? Vai en préstamo ali e ven, vale? Ben, ou
podedes vos embarcar en facer algunha actividade diferente de animación á lectura, vale? Básicamente ofrecíanse pistas como alfabetización digital, algunha lectura compartida, o traballo coa oralidade, tendo en conta os colectivos aos que nos imos referir, vale? Ben, según iban avanzando os contactos, a entidade vai centrando un pouco o que quere facer, vale? Aparecen aquí as posibilidades, cantas veces poderíamos ir, unha semana, cada 15 días, unha vez ao mes, non teño nin idea, vale? Ten algunha prioridade na franxa horaria na que poidamos ir nós e que outras cuestións ou suxestións nos queres facer chegar, vale? Bien, concretamos entón esas posibilidades, vale? Ben, levamos a proposta a claustro como parte das liñas prioritarias do Plan B, vale? Levamos a proposta ao Consello Social, que é o órgano que temos os centros integrados de formación profesional, vale? Concretamos coas entidades esas posibilidades e lanzamos a proposta ao alumnado, vale? O alumnado recibiu un correo a través dos delegados no que se presenta a proposta e un boletín de inscripción sinxelo tamén, e se lles invita a participar, vale? Este é o folleto que acompaña esa proposta. Tempos para contar foi o nome que lle puxemos intentando abarcar os dous sentidos do lema, vale? Porque contan historias e porque contan, porque son importantes, porque son pausados, porque van ao ritmo das persoas, vale? Ben, o que vedes aquí serían as posibilidades de voluntariado na nosa propia biblioteca, na asociación de Miguel Morás, que é unha asociación no que están persoas en procesos de desintoxicación, vale? O Centro de Día de Monte Alto, que finalmente caeu da proposta, vale? O Centro de Día de Maiores SL, o Hogar de Sobre Eusebia e o Centro de Reeducación de Menores Concepción Arenal, vale? Aquí lles aparecía un pouquiño a descripción de con que colectivos traballaban, que se oferta cada entidade e en que horario vas poder facer, vale? Ben, esta é a parte exterior do folleto e esta é a parte interior no que se lles explica que para nos tempos para contar, vale? Unha ocasión para interrelacionarte, outra forma de ver e de comprometerte cos demais, bueno, un pouco o que xa estábamos falando ata agora, vale? Quen pode participar, cales son os teus dereitos se participas e como recibir máis información. Organizamos unha serie de reunións informativas no recreo da mañán e no da noite, vale? E os que estaban interesados viñan e entregaban a súa solicitude, vale? Bien, para poder facer as actividades fora, era especialmente importante ter garantizado que estábamos cubertos por unha póliza de seguridade civil, vale? Ben, falamos ca asesoría de bibliotecas, preguntou en voluntariado si formar parte do programa de bibliotecas solidarias cubriría este aspecto, confirmaron que sí e facilitaron o procedimento a seguir, vale? Nos temos que avisar con un par de días de anticipación cando sacamos o alumnado do centro, quenes son, que van facer, con quen van, vale? Ben, e por fin realizamos o curso de formación, vale? Fixemos unha mesa redonda coas entidades que estaban invitadas a participar, vale? Fixemos unha pequena conferencia sobre que é realmente ser voluntario e un obradoiro de introducción a lecturas compartidas, vale? Estas fotos son as fotos da xornada. Este é o agasallo que todos os voluntarios e todos os participantes na xornada recibiron, que é un contiño pequeno que leva a etiqueta con o nome do noso programa, Tempos para Contar, vale? Ben, comenzamos a aventura, vale? A día de hoxe, 23 alumnos e alumnas teñen firmado convenio, asistiron á formación e están a facer voluntariado, vale? Son estudantes de animación sociocultural, integración, atención a persoas en situación de dependencia, farmacia, audioprótese, saúde ambiental. Para nós é fundamental que a familia de sanidade participe, vale? E normalmente o alumnado sorprende o profesorado de sanidade participando en calquera das actividades que propoñemos, vale? Ben, a día de hoxe estamos, nestes espacios. UTACA, ou a asociación da que vos falaba, que traballa con persoas que están en procesos de superación dunha adicción, vale? O Centro de Reeducación de Menores, o Hogar de Sobre Eusebia, Maiores SL e a nosa propia biblioteca, vale?
Ben, como nos organizamos? Vale, isto que vedes aquí é unha organización de andar por casa que temos posto no tabuleiro da biblioteca que permite saber en que tempo se reúnen os diferentes equipos para diseñar as súas propostas de traballo, vale? Ben, eses tempos foron pactados con eles, vale? Un pouco en función da súa disponibilidade horaria, vale? Hai tempos na mañán e tempos na noite, porque este centro sempre ten que ter esa visión, non? Que fago na mañán, fago na noite e repito, vale? Ben, entón, vedes que están por cores que están relacionadas ca entidade a que van e que aparecen siglas diferentes que son porque son alumnado de sitios diferentes, vale? Ben, este é o tempo de traballo que teñen con nós, vale? É un traballo autoxestionado no que piden axuda cando a necesitan, que fan na biblioteca ocupando o espacio que queren ocupar, tanto é o espacio que bichedes como a parte de xestión que temos arriba, co cual traballan con nós, entran, salen, vale? Creemos que é importante que gañen ese espacio, vale? E que a comunidade vexa que todo o mundo pode facer uso da biblioteca, vale? E o que están a facer nas entidades sería, na entidade de Eutaca están facendo alfabetización digital, teñen organizada unha ruta cultural que tivemos que aplazarse en 2 ocasións por esta primavera loca que temos, e estamos organizando un espacio biblioteca no que os libros estaban sin registrar, non hai expurgo, bueno, tiñan a biblioteca que poden ter, vale? Maiores SL están facendo actividades de reminiscencia e de estimulación da memoria, traballando basicamente ca linguaxe oral, vale? Como paso previo a crear ou contar unha historia, vale? No Centro de Reeducación de Menores, en o Hogar de Sor Eusebia, as propostas todavía non se puxeron en marcha, están na fase de diseño e de contacto coa entidade, vale? Pero que teñen feito unha proposta de expresión artística a través do traballo cas tipoloxías, cos nomes, cos grafitis, vale? Consideramos que os dous colectivos precisan traballar a súa identidade e que isto podería levar a facer ese traballo, vale? E na nosa biblioteca axudan a manter o orde do espacio, fan propostas para o intercambio de libros, axudan nas exposicións e serán voluntarios na alfabetización digital. Vale. Remato xa, Así están a día de hoxe os nosos tempos para contar, vale? Non temos todavía avaliación, estamos nacendo, non temos a experiencia que teñen no centro de Pilar, vale? Agardamos seguir disfrutando e compartindo e ir axustando o proceso segundo vaya tomando a forma que entre todos lle queremos dar. Nada máis, moitas gracias. Se me pasáis o tempo, Ben, pasámonos un poquinho do tempo e tedes os compañeiros abaixo que van presentar os pósters no corredor número 1. Pero, bueno, se alguén quere facer unha pregunta ou dúas moi breves, poderíamos contemplar esa posibilidade. Alguén se anima? Non? Bueno, pois... O traballo na biblioteca para catalogar libros, como organizas? Porque a mí resulta bastante difícil, non? Que o fagan correctamente. E un centro, bueno, o meu nome é de montón de Claro. somos 500. Entonces, sí, teño experiencias dese tipo, pero sempre un pouco, con siglos, llevan máis tempo que... Claro, non sei que sempre hai unha persoa do equipo de biblioteca por ali en canto teñen, o sea, nos intentamos que sexan autónomos, pero cando teñan unha mínima dúda teñen que preguntar. E sí que previamente, a ver, nós temos 2 recreos, o recreo da tarde dura 45 minutos. Vale, 45 minutos. Claro, entonces eses 45 minutos é certo que dan para todo. Bueno, pues gracias. Buenísima tu experiencia.